Coitadiña, Ra. Tiña tanto... Sei que son media dúcia, pero xuntos semellan unha tropa enteira. Xa está no Xabarín Club a máis divertida e viaxeira tropa do mundo. A todo meter chega a tropa máis tecnolóxica da animación feita en Galicia. Naceron en 3D e verédela en 16 novenos. E tamén premiada fora. Foi proposta aos Goya e levou o premio Gaudí de animación. Sí, eles son a tropa máis pacífica, pero veñen a Xabagrella con moitas ganas de leria. Eles son a tropa de trapo. A hora do almorzo e tamén na merenda irédelos coñecendo polo miúdo. Chámanse Mumu, Milo, Rita, Alfred, Olga e Talalo. Pero estes 6 personaxes non están sós. Subide xunto a eles no tren e descubriredes unha chea de sorpresas. Na compaña desta tropa viviredes como toda unha troupe de artistas en xira, socios. En fin, cousas máis raras teñen pasado nesta pantalla. Pero nesta serie todas son boas, ideadas en Galicia e á medida dos máis cativos. É que lles dea moito o sol. E desa maneira medran os tomates, que van estar boísimos e a punto para comer. Canto van tardar en medrar as salchichas que está plantando Rita? Non hai outros como eles, só hai unha tropa de trapos, socios. E por fin témola para todos vos no Xabarín Club. Nada. Tardaron o seu tempo, pero xa están convosco. Así que facédelle o mellor sitio no sofá, socios, que ben o merecen. Sei que a esta tropa de trapos son xentiña case da casa, meus. Son colegas deses que han ser para sempre. Xa o veredes, a súa aventura non ten perda. Así que non a perdades, estades avisados, socios. Hai que ser moi intelixente e hai que ser moi bo estudante.